Bueno, estou aquí hoxe vendo un grupo que me gustou moito. Antes deste xa fun a outro sitio facer un reportaje. Espero que este que me sala un pouco mellor, porque o primeiro sempre hai fallos, e isto ao mellor tamén non sai, pero bueno. Eu hoxe estou aquí con un grupo que ten un nombre rarísimo. Que xa sabe o que quere decir, non? Berrar, de berrar. Berrar forte, exactamente. De sogueto, da palabra gueto tamén, non? Que máis ou menos ven a decir algo así como o grito ou o berro dos oprimidos, o berro do gueto, non? Esa é a razón do nome. Bueno, a ti onde aprendeches a tocar os instrumentos destes? Va, aquí, na casa, en Cuba, por aí, sí. Tu veches en Cuba? Tuve unha temporadiña lá, sí. E vin de volta, Sí? Sí. Aléjame de que viñeras, senón te podía ver hoxe. Claro. Gustaríame que cantaras unha canción cubana, que eu ainda sei algo. Cuando salí de Cuba, se estaba poniendo el sol. Una cubana me dijo, no te marques español. Ti que músico tocas? Bueno, pois é un pouco de... Eu estou pluriempleado neste grupo e, sí, por iso non había maneira. É iso que tes enriba das rodillas, entonces, que é? Pois isto é unha sorte de molinillo moi sofisticado que se chama zanfoña, que mediante unha roda... Por certo que teño oído falar ben dela, pero justame vela, e máis, se soubera tocala, si que iba a tocar, Sí, seguro. Título que tal? Pois o título moi ben. Nos, en principio, queríamos co disco levar un antídoto destas de botica para anti-urticarias, pero que salía moi caro. Entón, cada persona que merca o disco vai ter que ir á botica a mercar o antídoto. Porque... Pois, se é iso, han ter que rescar, Que a urtija, non me digas a min como é. Vai cambiar moito o disco este que ides a ter novo? Home, algo cambiará, porque non vamos a seguir facendo o mismo. Pero non, eu creo que moito non vai cambiar. É diferente, pero non os mesmos. Estábamos así que é moito moi diferente. Pero tedes moito éxito, que non? Bueno, levámoslo ben. Cada vez máis. Moitas giras por aí? Bueno, esperemos que sí, non? Sempre, cando sacas o disco novo, pois, chamante máis, haberá concertos por aquí, por fora, supoño, non? Pero que levades pandeiretas tamén? Isto tamén. Madre mía. Toco, É o que pasa que a mí esa pandeireta parece un pouco grande. Sí, para min tamén o é. Eso, habería que falar con Guadi, que a toca. Eu, por exemplo, tamén toco a pandeireta algunha vez, pero é bastante máis pequena. Xa, non xa teño visto, home. Bueno, entonces, que queredes? Ou se tedes a voluntad de que cando veis por aí me sacades a min un día? Home, eso xa contamos con elo, non? Vale. A ver. Pa min, mellor que non. Facemos uns ensayiños por Ou berraramos por levar unha vella. Que va, muller. Tamén pode ser, non sei que se vai a destropear o grupo por cambiar de ruta. Ademais que se vos dan unhas fregas de sortijas, vai vos a ir de maravilla. Bueno, ti que faz aí sentada tan cómoda? Pois tan cómoda estou que, como fun a última, tocoume de sentarme no sitio que non quería ninguén. Entón estou aquí sempre en estes asientos de furgoneta. E a quen lle arrancache os asientos? Os asientos, non sei a quen lles arrancaron estes por aquí, porque isto xa estaba, eu non lle arranquei a ninguén. Cando cheguei aquí, se me dixeron, ti, aí. Pareceme ben. Pero aí sentadiña estás como unha rosa. Como unha rosa. Bueno, entonces vas ti por aí adiante con estes homes todos? A min toca medir por aí adiante con estes homes todos, cuidalos, tratalos ben, todas esas cousas. Pero trátante ben? Sí, vanme tratando ben. Se non te tratan ben, avísame a min. Bueno, aviso ya, prometo. Dou unha disciplina. Ti, entonces, como estás aí tan tranquilo, sentado, tocas algunha música ou tocas algún instrumento ou non tocas algún instrumento? A min isto xa me está parecendo moito preguntar, así Sí. que... Creo que vou a agarrar o micrófono e vou a preguntar a vostede... Vamos a ver, vostede quen ere? A que dedica o tempo libre? Quen son eu? Eu son Josefa de Bastavales. E... É o tempo libre, dedícome a tocar a pandeireta unha che de veces.